Benvido a todo el mundo a Descifrar la Historia. Benvido, Carlos Barros, a este programa. Antes que nada, agradecerte que asistas a grabar con este humilde podcast. Bueno, agradecerche a ti a invitación. Aproveito para darche os parabéns por ese magnífico proyecto de Descifrando a Historia, ¿no? Muchas gracias. Carlos Barros é un experto na historia medieval, sobre todo, eu diría que é o que máis eu lín e tal sobre a Revolta Irmandiña. Entón, a cuestión polo que eu contestei con él é para falar sobre algúns aspectos da historia medieval de Galicia que a min creo que a xente necesita pues, certas respostas, necesita descifrar certos aspectos destas cuestións, e eu creo que non hai ninguén máis indicado que a ti. Entonces, se te parece ben, sin máis dilación, podemos comenzar pues, unha cuestión inicial que tamén fixen a Ramón Villares, pero neste caso, en outro caso, é diferente porque é sobre a historia medieval. Entonces, quería saber a túa opinión, a túa visión, sobre como se atopa a historia medieval galega a día de hoxe. É dicir, queda alguna lagoa, algún campo, algún feito no que ainda haxa un moito que averiguar que este casi sin estudar, ou a maioría de cousas xa se poden, xa se saben e agora solamente estamos pois reinterpretando? Bueno, eu creo que o medievalismo galego disfruta de, en fin, de unha boa situación. Pero naturalmente hai lagoas, non? E eu a lagoa que máis me sobre a que máis faría en fin, énfasis é a falta de enfoques globais, porque vivimos unha época non solamente na historia medieval, non solamente na historia en xeral, de hiperespecialización. Entonces, a base de fragmentar a historia que investigamos, se nos escapa o enfoque global. E na práctica, na realidad, a historia transcurre pues, nos diferentes ámbitos ao mesmo tempo, tanto xeográficos como pues eso, económicos, sociales, políticos, culturales, etc. ¿No? Entón, ainda sigue pendente, que non é un tema específico da historia medieval de Galicia, nin da historia solamente, ¿no? Pero sigue pendente isto de conseguir un enfoque global, e eu, vamos, aproveitaría para animar a os que, sobre todo agora, están comenzando a facer historia medieval de Galicia, a aplicar o que en historia de debate chamamos historia mixta como historia global, é dicir, a mesturar digamos, especialidades, temas e enfoques diferentes para conseguir aproximarnos á realidade histórica, neste caso, a realidade histórica medieval, donde todos estos aspectos que estudiamos por separado se dan ao mesmo tempo e dun xeito interrelacionado. Isto é especialmente importante, o de facer enfoques globais, para facer algo que se fai moi pouco, aínda que se fala moito, que é o tema da identidade galega, e concretamente no caso nosa formación da nación galega na época medieval xunto coas restantes nacionalidades españolas, ¿no? Entonces, nese sentido non se pode estudiar a identidade se non se interpreta e investiga de un xeito conxunto os aspectos sociais, os aspectos culturais, os aspectos económicos, en fin, os aspectos políticos. Por lo tanto, a maior lagoa a falta de un enfoque global nas investigacións que se fixeron e que se están a facer hoxe en día. Ao principio dixen que eras, bueno, para min quizás son dos que máis sabes sobre a Revolta Irmandiña galega. Entonces, eu queria che preguntar sobre a Revolta Irmandiña. Todo o mundo máis ou menos sabe o que foi, ou creo que máis ou menos sabe o que foi, pero eu queria que, desde a túa, como especialista neste tema, que dixeras, que explicaras a xente dun xeito sincero, por así dicirlo, de que foi e por que se empregou despois como exemplo de rebeldía. Bueno, porque,
todo mundo sabe o que foi, pero relativamente, porque existe unha idea tradicional sobre o que foi a Revolta Irmandiña, e eu cando comecei con isto, con a miña tese de licenciatura, logo coa tese de doutoramento, hai máis de 30 anos, pois me atopei que moitos das interpretacións tradicionais da Revolta Irmandiña non tiñan xustificación documental, non? E que era necesaria unha renovación a fondo dos estudios sobre a Revolta Irmandiña, que seguiu sendo hasta o día de hoxe pois a primeira liña de investigación para min, da que naturalmente traballei sobre outras cousas, non? A Revolta Irmandiña foi ante todo unha revolta coral onde participan diferentes grupos, clases, estamentos e clases sociales, pero de maioría popular. Non solamente do punto de vista dos participantes, ¿no? Nos asaltos aos castelos, nas batallas, etc., sino tamén desde o punto de vista dos cargos. Os cargos irmandiños, eu eso o teño demostrado, aproveitando todo o que sabemos a través do pleito de Vera Fonseca, na súa maior parte eran campesiños, artesáns, pescadores mariñeiros. É dicir, o que non quer decir que a burguesía xogara un papel importante na dirección política, sobre todo ao comenzo do movimento irmandiño, e no aspecto militar tamén xogou un papel importante a fidalguía e uns cabaleiros de estatus medio, non tanto de alta nobreza, sino de pequena e media nobreza. Por tanto, unha revolta popular con moitas alianzas e unha orientación claramente antiseñorial, eu diría incluso antifeudal, non? Uno dos maiores logros da Revolta Irmandiña foi, por parte dos populares, foi conseguir apoios, alianzas moi interesantes, non? Empezando pola pequena e media nobreza, desde logo traballar conxuntamente coa burguesía urbana, por suposto conseguir o apoio da maior parte da Igrexa Galega, exceptuando o arcebispo Fonseca, non? E o apoio, digamos, daquela maneira do rei Enrique IV, que rematou o 6 de xullo de 1467 dando por vós e lexitimando os derrocamentos das fortalezas en Galicia pola acción da Santa Irmandade. Conclusión sobre o que foi a Revolta Irmandiña, que foi unha revolta triunfal, non? É dicir, que conseguiu derrocar prácticamente a actualidade das fortalezas de Galicia, e logo viu unha década de reacción señorial nos anos 70 do século XV, e o que podemos chamar a segunda volta da Revolta Irmandiña, cando Acuña, Chinchilla, Camaces viñeron a Galicia a poñer orden na anarquía nobiliaria que aquí existía, e buscaron o apoio popular, incluso dos dirigentes irmandiños, que se prestaron tamén a movilizáronse de novo as milicias tanto no campo como na ciudad, e como na cidade, e eso conseguiu, tuvo como conclusión parcial de que boa parte das fortalezas que foran forzosamente reconstruídas depois da Revolta Irmandiña pois foron derrocadas de novo por unha nova irmandade, que claro, a diferencia da Irmandade Primeira de 1467, esta dos Reis Católicos, tiña un apoio popular, unha colaboración dos ex-irmandiños, pero estaba dirixida dende enriba, inda que a dirección, como no caso máis coñecido, que do gobernador nomeado por Reis Católicos, Fernando de Acuña, era moi radical, sobre todo na oposición a
aos señores feudais que volveran a retomar o poder en Galicia, como no derrocamento das fortalezas reconstruídas, ¿no? Por lo tanto, é unha revolución, eu non discutiría o término revolta, revolución, de logo foi unha gran revolta, e unha revolución, si somos capaces de entender que eso podía existir no tránsito do século XV ao século XVI, tamén se pode empregar. De feito, eu creo que foi a única revolución pola súa radicalidade e o momento histórico no que ten lugar, que o tránsito da Edade Media á Edade Moderna, a única revolución que hubo na historia de Galicia, sobre todo con un apoio ou unha participación mayoritaria da sociedade galega, popular, obviamente, sobre todo o grupo máis representado nas movilizacións, como é lógico, na Galicia daquel tempo, pois eran o campesiñado. Por tanto, a única revolución na historia de Galicia, aí de aí ven pois todo este prestixio que ten, de maneira que Irmandiño é sinónimo de rebelde. E eu se preguntaba ao principio se foras alumno meu, pero vese que non coincidiu, pero saberías que unhas clases, cando explico a conflictividade social en Europa, poño de exemplo de revoltas sociais en Europa no século XV, os Pallenses de Remesa en Cataluña e os Irmandiños de Galicia. Non hai dúbida, porque eu que sei, por exemplo, Chiompi en Italia pois, foi moi importante, pero se trata de unha movilización estritamente urbana, non de carácter general como foi a revolución irmandiña. E logo en Usita, a revolta Usita, que como en Galicia tomaron o poder durante un tempo, etc., é consecuencia de tamén de unha heresía, non? É dicir, tiña un componente religioso que era o primeiro que hai que destacar para entender a revolta Usita, mentras a revolta dos irmandiños galegos, pois principalmente a motivación principal é laica, non? Inda que tiña un componente religioso, providencialista, incluso milenarista. Por lo tanto, a maior revolta que tivemos, podemos nomeala como revolución na historia de Galicia, e tiña que ser estudiada, inda que por razóns de tipo seo políticas non se fai, como unha revolta exemplar para entender en Europa o tránsito da Edade Media á Edade Moderna. Logo tamén, aparte da revolta irmandiña, tamén temos en Galicia outro exemplo, de revolta irmandiña tamén sirve como, efectivamente, como estabas dicindo, ¿no? Sirve de exemplo por esa revolución, a revolución de Galicia. Pero pues, tamén temos un personaxe histórico que tamén se utiliza pois, para, como exemplo dunha Galicia libre fronte a Castela, etc. Que é Pardo de Cena. E gostaríame saber por que se utilizou, sabendo que a día de hoxe pois, non ten nada que ver a rebeldía de Pardo de Cena supoño que co galeguismo actual ou co sentimento galego actual. Así é. Mira, eu creo que, digamos que, o enorme impacto da figura de Pardo de Cela, en fin, que ven da man do nacionalismo do século XIX, do século XX, ten carta relación co resurdimento galego do século XIX, etc. O gran impacto que tivo e ten a súa figura ven de algo tan simple como isto, que morreu insustamente. É dicir, que non merecía. Claro, facemos historia, non merecía ser que lle cortaran o pescozo en Mondoñedo en 1483. Claro, porque ninguén o merece. Facemos historia dende cada presente. E no presente actual, afortunadamente, hai unha globalización de valores, unha universalización de valores de tipo humanitario que é contraria a pena de morte, e está, digamos que en noso esquema xurídico en toda a sociedade democrática, ¿no? Pero independentemente de eso, en todas as épocas, a morte das persoas
digamos que supoñía un impacto sempre extraordinario, ¿no? Máis pola maneira en que mataron a Pardo de Cela. Non nos olvidemos que están falando de Occidente medieval e donde pesa moito a tradición digamos cristiana novo testamentaria da morte de Xesús, o Calvario, a crucifixión, neste caso lle cortaron a cabeza a Pardo de Cela, e ese paralelismo na mentalidade popular e na mentalidade da época, pois cando hai un asustecemento como neste caso, pois é inevitable. Entón, esa é a primeira cuestión, a morte injusta dun nobre que facía, en definitiva, o que fixeron os outros, moitos dos outros, ou a maioría dos outros membros da oligarquía feudal na Galicia do século XV, e en malfeitorías para acaparar terra, para acaparar vasalos, etc. E ningún deles foi asusticiado. Por eso, Pardo de Cela lle tocou, ¿no? E como lle tocou, pues eso fai que o recordemos hasta o día de hoxe, e así seguirá sendo no futuro, pues con unha gran emoción e con ese sentimento de que morreu inocente, inda que os contemporáneos non estarían de acordo, porque veían nel, digamos, un prototipo de cabaleiro malfeitor, ¿no? Como sabemos, Benito Viceto xenera un mito a mediados do século XIX sobre Pardo de Cela con elementos antihistóricos, non? Por exemplo, decir que él era foi un mártir pola independencia de Galicia, ou incluso barbaridades como que fora un dirigente irmandiño, non? Na novela onde empezou a falar destes temas, que é Los Hidalgos de Monforte, cando foi o maior enemigo que tuvo, foi o único dos nobres importantes da época que pediu represión para os irmandiños, cosa que afortunadamente non tuvo lugar, porque o seu propio sogro, Conde de Lemos, foi a quen lle decía: señor conde, encha os carballos cos vascos seus vasalos, e o conde de Lemos, Pedro Álvarez Osorios, lle dixo que non habería de comer dos vasalos. Claro, necesitaba vivo, fora unha revolta tan irresistible, tan masiva, que unha represión ao mesmo tempo masiva pois supuñería o fin de esas clases señoriais, non? Entón é moi evidente, non houve represión, por lado non se pode decir que fora un dirigente irmandiño, e tampouco de que fora morto por defender a liberdade de Galicia e a independencia de Galicia. O único que lle preocupaba era, digamos, o seu patrimonio, os seus vasalos, as súas rentas, etc., como os demais señores da época, ¿no? Eu creo que este mito, que é un mito galeguista, literario, historiográfico, político, etc., vai a menos, ¿no? Eu fixe un traballo aí, pues, eso que foi 30 anos ou 20, xa non me acordo ben, sobre os mitos da historiografía galeguista, onde isto destacaba isto, pero hoxe en día que estou repasando ese escrito, doume conta que ese en boa medida xa é un debate que quedou atrás, non? E foi, dende o punto de vista nacionalista, sustituído por algo que eu creo que é máis comprensible, e están en todo o dereito de interpretar a morte desa maneira que coñecemos, brutal, de Pardo de Cela, digamos, como un golpe a nobreza de Galicia, incluso a Galicia, que facilitara a integración do reino de Galicia no novo estado centralizado que se estaba a constituir, que na época, polo tanto, dos reis católicos. É certo que a morte violenta así de Pardo de Cela, previo un suizo, digamos, sumarísimo ali en Mondoñedo, pois facilitou
que o Estado dos Reis Católicos se instalara en Galicia, con súas partes positivas, como a creación da Audiencia de Galicia, que permitiu, digamos, revisar todas as rentas que se pagaban en Galicia e outras moitas, moitas cousas, non? Entonces, nese sentido, é certo que co golpe que deron cortándolle o pescozo a Pardo de Cela, pois o resto da nobreza galega, digamos, que aceptou mellor ou podía aceptar mellor, digamos, a integración no novo Estado que se estaba formando. De maneira que, obxectivamente falando, non subxectivamente, porque na intencionalidade de Pardo de Cela non estaba Galicia, estaba solamente o seu señorío que impusera ali no Bispado de Mondoñedo e máis nada, non? Pero obxectivamente se pode decir que foi un freno, un golpe, digamos, a unha identidade galega que continuará no antigo réxime, pero claro, dun xeito moito máis controlado por un Estado que se foi centralizando, aínda que, como todos sabemos, a fase decisiva de centralización e de agresividade hacia as restantes linguas peninsulares e as restantes identidades peninsulares se deu a partir de Felipe V na época borbónica. Por lo tanto, esta é a miña idea, non? Dende a morte inxusta hasta unha interpretación lexítima, obxectiva, pasando por a necesidade de superar Pardo de Cela como un mito que non se xustifica polos datos históricos que temos e, polo tanto, que fai daño ou fixo dano a unha historiografía como a historiografía galega que ten que basearse en fontes certas e en interpretacións que, de ser posible, estean ben baseadas documentalmente. Interesante. De personaxes históricos, pois, a outro personaxe histórico. Pasamos a un aínda máis, por así decirlo, aínda máis polémico, porque Xemer, o bispo, o arcebispo Xemer, foi históricamente valorado positivamente por moitos e denostado por outros. Otero Pedrayo chamaba o Clerc de Galicia, O perdón, ¿o qué? o Clerc de Galicia, Ah. Manuel Murguía ensalzaba toda a súa figura, pero Castelao, por exemplo, criticaba certos aspectos del. Entón, a mí gustaría saber, desde a túa perspectiva, unha valoración objetiva deste personaxe. É dicir, eu sei que fixo cousas boas e cousas malas, e en parte debémoslle o que foi Galicia e o que é Galicia a él. Entón, por así decirlo, vamos a facer un xuicio posterior a este personaxe e valorar objetivamente que puido facer mellor, que puido facer peor e que se lle pode valorar. Bueno, eu creo que realmente hai moito máis debate aínda hoxe sobre Pardo de Cela que sobre Xelmírez, eh? É dicir, esa idea última que tú dis do enormemente positivo que foi a súa aportación a Galicia pleno medieval, eu creo que sobre iso hai consenso. É certo que Castelao, por exemplo, dai ben a visión negativa na historiografía nacionalista nace sempre en Galicia, en Castelao, porque el di que cando Selmírez coroa a Afonso Reimúndez como rei de Galicia, logo o traiciona a él e a Galicia, a él para nada, pero a Galicia, traiciona a Galicia cando ese rei de Galicia aproveita para conquistar a coroa de Castela e se transforma en Afonso VII, non? O emperador. Dice que foi unha traición a Galicia porque deixou de ser rei de Galicia para utilizou o ser rei de Galicia para transformarse no emperador de Castela, non? Bueno, son, como sempre, interpretacións, dende logo lexítima, pero é que naquel momento non existía unha reivindicación
reivindicación independentista, como la conocimos posteriormente en la época contemporánea, ¿no? Entonces, pues, a nobreza galega y también o alto clero fixeron o que se viña facendo, ¿no? De tratar de ter a máxima influencia na corte de Castela, ¿no? Objetivamente hai que decir que Selmírez ten tan boa imaxen e tan boa prensa porque tivo unos biógrafos de excepción que viñeron de Francia e fixeron, escribiron a historia compostelana, ¿verdad? A historia compostelá, que non solamente é unha biografía laudatoria de Selmírez, sino que ademais é unha crónica do século XII en Santiago, en Galicia, bueno, incomparable, non? Etcétera, claro, outros personaxes históricos da Igrexa ou da nobreza, etcétera, de Galicia non tiveron alguén que os biografiara, en fin, con tanto detalle e con tanto rigor e con tanta transcendencia, porque ese sí que, gracias á historia compostelá, Selmírez sí que tivo unha proyección fora de Galicia e en Europa, etcétera, gracias a esta biografía súa que nos coñecemos como a historia compostelá. Certamente, no século XII, Selmírez vive un momento de esplendor da Igrexa galega, un momento de esplendor para Galicia, cando pois recibe un gran impulso o camiño de Santiago, ao mesmo tempo chega a súa plenitud o feudalismo galego, que representa moi ben Selmírez, non solamente por ser o primeiro arcebispo de Santiago, polo tanto, o señor máis importante de Galicia, sino porque ademais dá a nota de algo que é moi importante para entender o feudalismo en Galicia, e o carácter clerical que tiña maiormente a composición da clase feudal en Galicia. Naquel momento, despois, xa na baixa Edade Media retoma con violencia o poder a nobreza seglar, con unhas consecuencias terribles para todos, para a Igrexa, para os seus vasalos, para as cidades, en fin, justamente esa nobreza nova trastamarista que logo conduce a Galicia a revolta irmandiña, donde a Igrexa, xa o dixemos antes, se posiciona ao lado das cidades e dos populares contra esa oligarquía feudal que usurparon o centro do feudalismo en Galicia a partir do fin da Guerra Trastámara en 1369. Polo tanto, de todo este momento de esplendor do feudalismo pleno medieval galego, Selmírez é consecuencia, pero tamén é causa, porque él, como se leven na historia compostelá, toma medidas, non solamente medidas que teñen que ver co arcebispado de Santiago, sino medidas que teñen que ver co goberno de Galicia. Por lo tanto, se beneficia de esa boa imaxe. Por último, remato sobre esta xeografía que é a historia compostela, se construí un mito, es decir, con parte real e con parte imaginaria. Evidentemente, a mitificación de Selmírez ven de que se agranda o seu papel, ¿no? Se amplía dun xeito extraordinario, porque hai unha fonte histórica que o permite. Entón hai que poñelo, digamos, no seu xusto punto. E o seu xusto punto tamén é que el supo moverse para gobernar a Igrexa e para gobernar Galicia nun momento de feliz, ¿no? Nun momento de expansión económica, de expansión social, de expansión do camino de Santiago, donde feudalismo tiña, digamos, máis apoios que detractores, etc. Supo velo, pero él, digamos, de alguna maneira,
alguien que cabalga sobre o momento histórico de plenitud. Outros, a mellor, noutros reinos peninsulais, noutros lugares de Europa, non superon ver que era o momento, non? E ele o soupo ver. Ora, non todo o mérito lle corresponde a ele, pero de todas as maneiras tuvo moito mérito. É dicir, que o mito de Selmir ten unha base histórica real, etcétera, porque os datos que veñen na historia compostelá se confirmaron posteriormente con documentación, saída da catedral e outras fontes. Xibérez, a verdade é que impacta por a súa política, a súa forma de moverse de a Roma, o pior atrocinio da historia, que me parece un personaxe pues, moi hábil, políticamente moi hábil, a hora de conseguir o que ele quería. Outro que, para mí, eu cando cheguei pois, a estudar a historia, eu tiño a concepción do rei García, do reinado de García, hace 5 anos, aí, dentro do tempo, que a historiografía, pois, a historiografía española, o que sexa. Eu tenho a concepción do rei García, pois, bueno, rei García, que durou un pouco, pois, inánime, non? Que durou un pouco no poder de tal, aí non sabía máis nada. Pero, cando cheguei a terceiro de carreira, mesmo con outro ministro de Galicia, con un gran profesor, José Miguel Andrade, explicou-nos que o rei García sofreu un damnatio memoria. É dicir, un damnatio memoria é como borrar a figura dun rei que no momento, no momento dos seus contemporáneos, do rei ou dun personaxe histórico, no momento dos seus contemporáneos, pues, non foi ben querido, non foi ben visto. Entón, eu queria que explicáramos aos ointes e as ointes que podemos dicir que tivo positivo o goberno os 5 anos deste rei xa non me acuerdo exactamente os anos que gobernou, pero que tivo de positivo a gobernanza deste rei no reino de Galicia, que podemos extraer? Sí, ti, meu compañeiro Andrade tiña toda a razón, José Miguel, cando decía eso de que foi condenado pola memoria. Aproveito para mandarlle un saúdo dende aquí, agora vou menos pola facultade. Ben, o rei García, hai que decir primeiro de que recibe, é un rei exclusivo de Galicia como consecuencia do reparto entre os fillos de Fernando I da herencia do reino de Asturias e León. Isto pasa no século 11 e o rei García lle toca Galicia e ele é o rei exclusivo de Galicia, pero non é consecuencia dunha reivindicación que existira naquel momento en favor dun reino separado de Galicia da coroa de Castela. Eso dura 5 ou 6 anos, efectivamente, e é un fenómeno histórico que hai que destacar e que hai que salientar, porque é raro, non? É raro, quero decir que a Edade Media no sentido máis amplio dura 1000 anos, non? É decir, dende os suevos ata o final dos reis católicos, non? Entón, nese sentido, bueno, 5 anos de reino independiente. Hai que destacalo, pero de todas as maneiras saber un pouco por que se deu isto, non? Que se trata da sucesión do rei Fernando primeiro, máis que doutra cousa. Ahora, claro, por que é moi importante salientalo e se fai? E nese sentido, hoxe podemos dicir que canto menos para os interesados na historiografía galega, xa non hai condena da memoria. Hubo un resurdir da memoria do rei García, non? Entón, nese sentido, foi un logro, estamos falando dun logro historiográfico importante, non só para o galeguismo, sino un logro historiográfico importante en xeneral, non? Por que? Porque expresa a identidade nacional galega que estaba formándose en ese momento. Porque a existencia dun reino de Galicia ao longo deses mil anos
en general expresa que existe una identidad socioeconómica, política, cultural detrás, ¿no? Y si además hay un periodo, inda que breve, muy significativo de un rey independiente, con más motivo. Por lo tanto, expresa a identidades de fondo, de carácter nacional, que se estaba formando en un noroeste peninsular. Antes o después, después del rey García, como sabemos, o reino de Galicia constituyó una parte autónoma da coroa, primeiro de Asturias, logo de León e logo de Castela, donde Galicia ou as súas clases dirigentes xogaron forte para decidir na corte asturiana, na corte leonesa, na corte castelá. Xogaron forte, pero con un éxito que foi de máis a menos. Galicia era mayoritaria na coroa de Asturias, moi importante na coroa de León, tamén porque hubo os dous reis máis importantes, que son Afonso IX, como se chama, outro, Ordoño II. E entonces foi moi importante, pero a partir da toma de Toledo e a constitución da coroa de Castela absorbendo o reino de León e o reino de Asturias, Galicia foi perdendo forza na corte. Foi perdendo forza na corte. Eso hai que decilo, tamén, ¿no? Por lo tanto, esta idea de traballar por ter o máximo de influencia na corte de Asturias, de León, de Castela, cada vez é máis dificultosa, non? É máis dificultosa de levar a práctica. Eso cambia as cousas en Galicia e xenera xa na baixa edade media movementos que buscaban máis o achegamento a Portugal que a Castela, pero bueno, eso é outra historia. Efectivamente, entonces, tratando o tema este sobre o reino medieval, o Galicia no reino medieval, era Galicia tratada como reino, a pesar de estar unida en Castela, es decir, Castela sabía de esa diferenciación de Galicia, trataba como reino o no, es decir, en caso afirmativo, ¿en qué sería esa diferencia? Si es negativo, es decir, no la trataba como reino, pues no hay nada que decir. Pero si la trataba como reino, ¿en qué sería esa diferencia? Mira, primero, repetimos, durante 1000 años, es decir, dende a entrada dos suevos en Galicia para constituir un reino propio no ano 411 ata, digamos, ata 1480 que os reis católicos se instalan en Galicia. É dicir, dende as crónicas que falan dos suevos ata o testamento de Isabel a Católica, o reino de Galicia parece como unha entidade institucional propia. E eso bueno, diz que os romanos chamaronlle Galaecia ao noroeste peninsular, claro, moito máis extenso do que sería logo a Galicia medieval, porque eran conscientes de que existía algo peculiar, específico, desde o punto de vista da población, ese noroeste peninsular. Bueno, pois o mesmo, os suevos chegaron aquí e sobre esa realidade histórica que fora a provincia romana de Galaecia, crearon un reino que funcionou os suevos pois hasta pois casi século e medio de xeito independente, hasta que fueron absorbidos polo reino visigodo, ¿no? Entonces, en ese sentido, dura 1000 años esta existencia deste reino. No testamento de Isabel a Católica aparece non só o reino de Galicia, sino os reinos e os diferentes señoríos que constituían a coroa de Castela, ¿no? Pero, e a Castelao, volvendo a Castelao, sempre en Galicia lle marivillaba. Dicía, isto parece casi un proxecto federal. Bueno, hai que decir
que o Estado moderno comenzou como un proceso, como un proceso, digamos, de coalición entre Coroa de Aragón e Coroa de Castela, que a súa vez estaban subdivididas en señoríos e en reinos específicos, etc. E iso todo se foi centralizando ao longo do século. Pero xa digo, hai un reino que atravesa toda a historia medieval de Galicia, que se chamaba Reino de Galicia, e existía certa conciencia de ese reino. E non solamente entre as clases dirixentes. Agora ben, as clases dirixentes son quenes deciden a acción política do Reino de Galicia, que non tiña rei propio, obviamente, nin institucións propias. Era unha institución de tipo política que está moi ben documentada en todas as documentacións da alta, da prena e da baixa e da media, pero que non tiña, era un poder baleiro, non? No sentido de que era un rei, era un rei, un reino sin rei concreto. O rei seguía sendo o de Asturias, o de León, o de Castela. Entón, que pasa? Que a acción política do Reino de Galicia pois depende da nobreza, principalmente. E hai dúas tendencias moi claras. Já Benito Viceto é unha das cousas, o tiña claro, máis aproveitables da súa historia de Galicia, que podemos criticar algúns elementos imaginarios, pero él se baseaba bastante tamén en documentación. E hablaba, e podemos falar de unha nobreza integracionista e dunha nobreza separatista. Cando a nobreza do sur de Galicia, entre Miño e Douro, constituye o Reino de Portugal na segunda mitad do século XII, o que queda na Galicia que Viceto chama lucense, porque digamos que a Galicia que forma o sur de Galicia que forma Portugal sería a Galicia bracarense con capital en Braga, e a Galicia que queda para o resto da Edade Media como nomeada como Reino de Galicia, pois a capital que ven dende a época romana sería Lugo, por iso a chamamos a Galicia lucense, a reintegracionista, integracionista, e Galicia barcarense a separatista, porque constitúe un reino separado do Reino de Galicia, que é o Reino de Portugal, que a súa vez formaba parte da Coroa de Castela. Claro, despois de irse ao sur de Galicia, o que queda na Galicia lucense como Reino de Galicia pois é hexemónicamente integracionista, o sea, seguía traballando por ter influencia na corte. Para ter máis poder en Galicia, buscaba o máximo de poder na corte, nese caso xa de Castela. Pero claro, comentábamos antes que o papel da nobreza galega vai mermando no século XIV e XV, e en dúas guerras sucesorias, unha no século XIV e outra no século XV, que teñen lugar, boa parte da nobreza galega se alía con Portugal, por exemplo, na Guerra Trastámara entre 1366 e 1369, a maior parte, non solamente da nobreza, sino tamén da Igrexa e das cidades galegas, toman o partido do rei de Portugal. Son, nos dous casos, século XIV e século XV, guerras pola Coroa de Castela, onde Portugal intervén. Entonces, ao intervir Portugal, a maior parte de Galicia está con Pedro I de Portugal. Fracasa, porque perde a Guerra Civil con Castela. Despois, no século XV, volve a repetirse eso con reis católicos, por un lado, contra Afonso V, en Portugal, e aquí xa se forma un bando portugués, pero minoritario, comandado por Pedro Madruga. Quero decir que hai como un resurdir da Galicia bracarense, da Galicia que constituíra un reino separado no século XII, como un renacer no século XIV e XV, pero con unhas características ben distintas. Porque o que se trataba, nese caso, é que
sendo o rei de Castela o rei de Portugal, pois claro, eso para Galicia, que seguiría sendo un reino de esa coroa portuguesa castelá, pois xogaría un papel moi importante. Para empezar, que en vez de ser o idioma común na península, na parte occidental da península, o castelán, bueno, na parte occidental e na parte oriental, nas dúas, sería o portugués con toda a seguridade, porque os reis portugueses, no momento que se forma o idioma, sobre todo a escrita do idioma, nos séculos XII, XIII, principalmente, a administración da monarquía portuguesa xoga un papel moi activo, ¿no? Mientras que aquí en Galicia, pois, máis ben é un movimento da sociedade civil constituir unha lingua e unha cultura propia. En Portugal hai unha intervención política moi importante, é dicir, se hubieran gañado as dúas guerras civiles, Pedro I no primeiro caso, o Afonso V no segundo caso, podemos estar seguro que a lingua común no reino peninsular que resultase na monarquía que ahora chamamos hispánica, pero habría que chamar portuguesista ou algo así, pois en ese caso sería o galego portugués que se constituiu nos dous lados da fronteira ao longo da Edade Media. Bueno, a historia foi como foi. Polo tanto, e rematando, o reino de Galicia é moi importante do punto de vista da identidade, pero dependemos dos movimentos que fai a nobreza, e a nobreza que triunfou ao longo da Edade Media é unha nobreza integracionista, ¿no? E ese é un dato objetivo sobre o que temos que traballar. De todas maneiras, non foi obstáculo esa pertenencia do reino de Galicia a coroa asturiana, leonesa ou castelana, non foi obstáculo para que se formara unha identidade nacional plena nos séculos XI, XIII en Galicia, porque simplemente, algo xa dicen, ¿no? Esa identidade é ante todo social e cultural, non é política. O sea, a nacionalidade galega que se forma na Edade Media está expresada no que é o reino de Galicia, pero é unha consecuencia non dunha acción política, sino é consecuencia dunha acción social e se queremos económica ou lingüística. Cando falamos de lingua non falamos de cultura de élite, cando falamos de lingua falamos de algo que é producto de unha interacción social continua, é dicir, que é un producto social. Agora vamos a deixar un pouco de lado o que ven sendo os temas así de mitos e tal. Ocurriuse unha pregunta bastante interesante para os tempos que vivimos. Estamos nunha pandemia, estamos con unha pandemia bastante importante que afectou bastante, xa levamos casi 2 anos neste tema. Entonces, vamos a facer unhas que quería que me falaras de un tema en Galicia, sobre a peste, sobre a chegada da peste. Hai un historiador que se chama Cipolla, en italiano, que fixo unha comparación, ¿no? Es decir, falaba dun pueblo de Italia onde falaba da peste, tal como se algúns se opoñían a quedar na casa, y, bueno, unha serie de problemas como a peste, que podemos extrapolar á actualidade, ao coronavirus, co que vivimos o coronavirus, ¿no? Uns partidos, como se politizou toda esta pandemia. Eu queria que nos falabas da peste na Edade Media en Galicia. Sábese algo referente a que medidas se levaron a cabo, que pensaba, a mí que me interesa, quizás, que pensaba a xente de sempre. É importante saber a opinión. É difícil que haxa, porque apenas a xente tiña opinión, ¿no? Pero que pensaba a xente nesa época da peste? Bueno, a peste comeza en toda Europa no ano 1348, como sabemos, pero ten réplicas
E o que aparece na documentación en Galicia pois son datos de 1349, do ano seguinte, de 1352. Son datos escasos, pero claros, non? No sentido de que, como non podía ser de outra maneira, Galicia no século XIV era unha parte importante do occidente medieval, gracias especialmente ao Camiño de Santiago, e con toda a seguridade, ainda que non hai probas, o Camiño de Santiago foi unha das vías de difusión da peste, tanto para a peste que chegaba a Galicia como a peste que se contaxiaba porque levaban os viaxeiros logo de volta aos seus países respectivos, non? Probablemente máis o primeiro que o segundo. Por exemplo, me veñen á memoria pois un dato do señorío de Olla, non? De onde non piden uns labradores piden non pagar foro por causa da peste, non? Claro, a peste está acompañada dende o primeiro momento nunha recesión económica brutal que afecta en primeiro lugar ao mundo campesiño, non? Logo, en 1352, en Meira, vamos nas terras do mosteiro de Meira, aparece un caso de alguén que comprara unha herdade e non podía ir a tomar posesión por causa de ser ano de peste. Ven así no documento, ano de peste. Estamos, como vemos, 4 anos despois do inicio da peste. Aí se vese a duración e as medidas. En definitiva, o que pasa é que se corta a mobilidade social. É dicir, porque non teñan coñecemento claro da orixen da peste, pense. Por lo tanto, non sabían que eran os ratos que nesa trasladaban o bacilo e todo eso, sino entón pensaban, pois eso, que desde que era un castigo divino ata que viña polo ar, entonces se toma unha serie de medidas que ben coñecidas, por exemplo, plantar, por exemplo, se o bulo de que as aguas estaban contaminadas, que a trouxera un estranxeiro que se movía sobre todo na cidade, pero ante todo o tema de pechar as murallas das cidades, en o caso do campo, como vimos nesto de Meira, pois non poder viaxar entre no mundo rural dun lugar a outro porque está a peste instalada, claro. En ese sentido se beneficiaban as ciudades, non? Porque estaban amuralladas, podían pechar a porta e de esa maneira o confinamento estaba máis asegurado. Polo tanto, no campo se sufre moito máis por ese lado, aínda que por outro lado o vivir xunto a tanta xente nun espacio pequeno nas cidades tamén era unha vía que facilitaba o contagio. Sabemos que foi unha peste mortífera superior ás que houbera na antigüedade romana, etc., tanto no Imperio Oriental como no Imperio Occidental. Danse números de xente que morreu collidos un pouco polos pelos, porque sabemos que os datos hasta moi final de Edade Media así sobre a población e a posibilidad de facer unha demografía rigurosa desde o punto de vista histórico, etc., eran reducidas, pero sí que morreu unha parte importante da población europea, ¿no? Por lo tanto, é como hoxe, ¿no? O que pasa que sin que a medicina avanzara tanto como se está avanzada e tuviéramos esa capacidad que ten a ciencia de que pudiéramos de poder responder rapidamente. Con todo, eu falo aquí de 4 anos, entre 1348 e 1352, pero na pandemia actual levamos con ano 3, levamos 2 anos e vamos para 3,
a pesar de todo o que avanzou a ciencia e a rapidez con que se crearon vacunas e agora os antivirais e todo eso. Pobres, os homens e as mulleres da Edade Media que non tiña toda esa capacidade, máis que nada a súa intuición e traballar, digamos, mediante o sistema de acerto e erro, non? O sea, tantear un pouco a ver que o que pode dar resultado ou menos resultado. De todas maneiras, hai moito de imaginario e probablemente na resposta á peste negra, á peste bubónica, e probablemente se impoñían as mentalidades colectivas ao sentimento pragmático, ao sentido que sempre teñen todas as sociedades. De feito, non fixeron nada contra a peste bubónica, simplemente dende o momento que deixou de atopar corpos nas que instalarse, etc., porque a xente morría de unha maneira masiva, pois foi perdendo forza, pero non de todo, porque no século XVIII volve, etc., o seña que a peste bubónica nos acompañou durante non só os primeiros anos da peste de 1348, nos acompañou séculos despois, logo cando viu a mal chamada gripe española de 1919, pois guardaba relación xenética coa peste de 1348, é dicir, nese sentido foi un momento terrible que en Galicia debeu de impactar máis do que din os documentos. Que son pobres en ese sentido, solamente nos permiten decir que aquí houve peste tamén, pero con eso temos que aturar, porque é, digamos, o problema que ten o medievalista respecto ao modernista e o modernista respecto do contemporaneista, que cada vez hai máis fontes para facer historia, e nos temos que exprimir as que temos para a época medieval e chegar hasta onde nos permitan os documentos, botando manda a historia comparada e da reflexión obrigatoria sempre por parte do historiador. Estamos na Lucha Cobeo, o Papa concedeu os anos xacobeos, o apóstol Santiago, eu creo que é elemento definidor de Galicia, ¿no? Pero a miña pregunta, bueno, eu concordo con o historiador Rubiar, escribiu un artigo dele que decía que Santiago sufriu dúas impendios, ¿no? A primeira, en 1805, cando descubriron, supostamente, cos seus apóstolos, cos seus discípulos, e despois, máis variante, pois, no século XVIII, XIX, unha segunda impendio, que se renova, que estaba perdendo forza. Eu queria te preguntar a ti, tiña máis forza o apóstolo Santiago na Idade Media? Que falamos agora desa influencia do Camiño de Santiago, esa construcción de Xenil, ese Camiño de Santiago e tal, pero tiña máis importancia o apóstolo Santiago na Idade Media ou hoxe en día? Bueno, unha invención frutífera, porque de feito nin a Cidade de Santiago nin a Universidade de Santiago existiría, por lo tanto ti non hubieras podido estudiar historia e eu non hubiera podido ser profesor de historia medieval, ¿no? Por lo tanto frutífera, onde hai unha parte imaginaria e unha parte real. A parte real do movimento xacobeo é a xente toda que se movilizou e construiu unha cidade, construiu, axudou a construir o Reino de Galicia e a nacionalidade galega e axudou a construir Europa tamén. É dicir, que hai unha parte real que é máis importante que o feito de que estean ou non o resto do apóstolo aí. Bueno, creo que Sánchez Albornoz e outros a deixaron claro que os documentos e incluso as probas arqueolóxicas non justifican esa afirmación, pero de todas maneiras sigue sendo un feito histórico de unha forza impresionante, ¿no? para Galicia, para a Península Ibérica e para toda Europa. Na Idade Media hoxendía existe Camiño de Santiago en ambos dos casos. Cales son as súas diferencias? Eu creo que na época medieval a peregrinación era máis sentida,
desde o punto de vista, sobre todo, religioso. O sea, correspondía máis, digamos, coa súa razón de ser fundamental, que era viaxar ao lugar onde están a sepultura do Santiago o Maior, pois, para rendirlle culto e con todo a gran romería, digamos, do occidente medieval. Tamén existiu anteriormente, pois, a romería cara a Roma, romería ben de Romero, o que iba a Roma, e logo a Xerusalén, que era moita máis dificultosa, etc., e acaba sendo máis militar que civil. Por eso que a gran peregrinación da Europa medieval é a Santiago de Compostela, e a motivación principal, sin lugar a dúbidas, era religiosa, pedir a intercesión do apóstol para mil cousas, como hoxe en día aínda se fai cando se peregrina a tal lugar ou a tal outro. Con todo, a documentación demostra que tamén había motivación, digamos, aventureira e de ir ir caminando ata o finis terrae, o fin do mundo coñecido do occidente medieval, o mundo que está na fronteira. Pensaban que ao chegar a Fisterra que o que se veía era outro, a outra tumba, o mundo de máis alá. Bueno, eso non cambiará hasta que o mal chamado descubrimento de América, onde sabemos que do outro lado do océano Atlántico, pues, tamén había humanos antes de que chegara Colón ali, naturalmente. Por lo tanto, hai un componente aventureiro, un componente que acompaña tamén ao milenarismo de Xacobeo, e sobre todo a motivación económica, é decir, o Camiño de Santiago, ante todo, é unha vía comercial, ¿no? Moi importante para Galicia, pero tamén para a Península Ibérica. O eixe económico de desenvolvemento na Península Ibérica estaba en todo o que é a cornisa cantábrica, e é moi importante para Europa, porque se ramifica e por toda Europa esa rede comercial. Por lo tanto, había comercio, había aventura, pero sobre todo había religión na motivación para viaxar a Compostela. Hoxe en día, o Xacobeo é máis que nada unha iniciativa política. Pero, hoxe en día, unha iniciativa política, pero boa, é unha boa iniciativa política, bueno, dende o punto de vista de Galicia, porque reconecta a Galicia co resto da península, co resto de Europa, como na época medieval, e supón, como na época medieval tamén, digamos, unha vía, pois, para o desenvolvemento económico e social de Galicia. Por lo tanto, sin perder as características que tuvo a peregrinación medieval, hoxe en día podemos falar de unha dun retorno dos anos xacobeos por iniciativa política, etc., que non deixan de ter tamén unha motivación religiosa, es decir, que hai unha parte que sigue viaxando por motivación principalmente religiosa, pero tamén se viaxa por aventura e tamén se viaxa por algo que, dito desa maneira, non existía na época medieval, o sea, para realizarse personalmente. Cando ves aos peregrinos, dicen que me viu moi ben porque puden reflexionar sobre a miña vida, etc., viaxando horas e horas, días e días, hasta chegar a Compostela. O sea, que hai unha peregrinación laica, hai unha peregrinación religiosa, que non só non desaparece, sino que se reaviva, pois, dende finais do século XX ata principios
do século XXI, con decir que a peregrinación laica por nós é ben coñecida, porque eu, como director e fundador da Rede Académica Internacional de Historia e Debate, pois celebramos en cada ano Xacobeo, e foron 4, empezando en 1993, unha peregrinación internacional de historiadores para debatir sobre o estado da nosa disciplina a Santiago de Compostela. A última, no Xacobeo do ano 10, a quinta lle correspondía no actual Xacobeo, pero por razóns obvias non o poidemos realizar, ¿no? Polo tanto, e termino, falábamos do mal de as poucas ferramentas que teñan os homens medievales para enfrentarse a peste negra, e hoxe en día que temos todas as ferramentas é que non podemos facer un congreso, porque a xente pois se contaxearía facilmente, sobre todo a xente de América, que ven moito aos nosos congresos, donde, como sabemos, en América non se dá o grado de vacunación que temos hasta hoxe día, que temos en Europa occidental. E nada máis, viva o Xacobeo, e que o exemplo medieval nos sirva para valorar o que hoxe temos, é dicir, a capacidade de enfrontarnos a unha pandemia e vencela, aínda que isto estaba anunciado para o ano 2010, non podido ser, para 2011, perdón, no, para 2020 non pudo ser, para 2021 non pudo ser, e no 2022 vamos a ver se somos capaces de vencela. Por lo tanto, humildes, humildes, porque na época medieval o tiña moi difícil, pero nós, con toda a modernidade e a capacidade técnica e científica e política que temos, aínda non somos capaces de poñer data para que poñer fin definitivo a esta pandemia do século XXI. E mencionabas esta área de debate, falarme moito, cando estaba no grado, falarme moito, moitos profesores, moitos de historia de debate, en parte tamén que me dicen a partir de aí e tal, e nada, que mencionaste iso. Última pregunta, eu deixei un montón de temas atrás, podemos facer unha segunda conversa dentro de unha segunda volta. Porque deixei moitos atrás, deixei os vikingos, deixei monasterios, formación en monasterios, que é algo esencial en Galicia, monasterios femeninos, incluso, que interesa moito ese tema. Pero, bueno, para cerrar esta conversa, esta gran conversa, hoxe en día, normalmente, eu creo que, pa min, está errado, pero suele identificar aos suevos con Galicia e aos visigodos con Castela. Eu creo que isto é unha simplificación bastante absurda. É dicir, identificar suevos con Galicia e visigodos con Castela é algo de desconocimiento histórico, creo que bastante grande. Entón, a vostede que lhe parece? Bueno, a ti que lhe parece? Igual ou algo de certo si que hai? Bueno, co de vostede que te queda algo de alumno aínda, Que se ainda non logramos, ainda non chegamos a tanto a como que se tutee unhas clases, non? Bueno, o que teñen en común os suevos e visigodos e ostrogodos e outros é que son as invasións xermánicas, non? De finais de Imperio Romano, comezos da Edade Media. Realmente comeza a Edade Media coas invasións xermánicas, e que crean no territorio periférico do que era o Imperio Romano Occidental unha serie de monarquías, unha serie de reinos, e iso é o que temos en común suevos e visigodos. A importancia que tivo o reino suevo de Galicia, porque empregaban o término de Galicia, ¿no? O término romano, decir, o reino suevo de Galicia, ¿no? Pois xa insistimos nela, moi importante, porque reflexaba unha identidade que baixo ese nome de Reino de Galicia se foi
consolidando ao longo dos séculos medievales e creando unha nación propia, peninsular propia, ¿no? Igual que se fixo en Cataluña, que se fixo en Castela e no País Vasco. Por tanto, eso é moi importante, o que teñen en común. E a diferencia é que simplemente en Galicia os suevos crean un reino propio, separado do imperio, por suposto, pero tamén separado do resto da península. Un reino específico, bueno, se di que o primeiro reino que os invasores xermánicos crean en Europa, ¿no? E os visigodos teñen, que pasa? Que os visigodos teñen unha historia moi distinta, polo tanto teñen unha historia de colaboración co imperio que non tiñan os suevos. Os suevos lles foi máis fácil constituir un reino aparte porque eles mesmos non estaban tan contaminados pola cultura romana imperial como os visigodos. Os visigodos crean o reino de Tolosa no sur de Francia. E cando penetran no norte peninsular, nos campos góticos que ainda se chaman así, pois levan a experiencia do estado de Tolosa e crean un estado visigodo no que fora que un nome xeográfico máis que outra cousa a Hispania romana. Se sitúa nun lugar central porque o que foi Castela, naturalmente Castela-La Mancha, sobre todo a Mancha, pois é un lugar estratégico desde o punto de vista xeopolítico e militar para reconquistar ou para conquistar a península ibérica. E claro, acaban século e medio despois do Reino Suevo de Galicia, acaban absorbendo o Reino Suevo de Galicia a mediado do século do século VI, no ano 550 aproximadamente acaban absorbendo o Reino Suevo, que sigue aparecendo na documentación visigótica como Reino de Galicia igual, etcétera, ¿no? Entonces esa capacidad política de artellar un estado y de ser capaces de expandirse polo resto da península, o cual requiere unha capacidad militar, ter unha base xurídica, etc., que os suevos non tiñan. Aí está a diferencia, que polo lugar donde se instalaron e pola súa tradición romanista, os visigodos foron capaces de crear un estado que sería o antecedente do que logo sería o estado español a partir da época dos reis católicos, ou se querede do que sería pois os reinos cristianos, o reino central de toda esa cornisa cantábrica organizada como núcleo de resistencia contra Islam a partir do século VI. Esta é a diferencia: unha capacidade política, unhas institucións xurídicas, unha experiencia directa desde dentro do imperio, non como enemigos, sino como colaboradores do imperio, de como facer para expandirse políticamente, ¿no? Algo que os suevos non tiña, non porque non o intentaran, porque coalición cos vándalos intentaron no século V pois estender o seu dominio ao resto da península, pero non o lograron, quedaron enclaustrados, digamos, no noroeste peninsular. Paseniñamente os suevos os visigodos o lograron a partir do século VI con máis facilidade e a interrupción da conquista islámica, pero claro, logo da conquista islámica a chamada reconquista o que fará recoller a tradición goda, visigoda, non a tradición sueva que queda ali para
para que analizaran historiadores futuros, ¿no? Y eso a tarea nosa hoxe en día, y si queremos facer unha historia identitaria, y es pues buscar aqueles elementos que distinguen a historia galega do resto da historia peninsular, e así foi os suevos, como papel que xogou mesmamente o estado visigodo dos campos góticos para entender o que será o estado de creado por Castela e logo pois a base que constituyen a base histórica para o que será o estado español a partir dos reis católicos. Pois ata aquí chegou a primeira conversa con Carlos Barros, esperemos que haxa unha segunda, e moitísimas gracias por asistir de corazón e gravar, o que eu creo que a moita xente vai sorprender moitas respostas, porque hai moitas cousas que a xente dá por feitas. A verdade é que miralo desde outra perspectiva, e para iso se cree isto, para que xente, historiadores e historiadores como ti, e sepan dar a volta a certas cousas e ver desde outra perspectiva e aportar datos que nunca se dan habitualmente. Pois para eso estamos. A historia se renova dende cada presente. O asunto é que hai que cumprir ese papel, e eu animo a xente máis nova que faga o mesmo, non? Necesitamos reconstruir a historia, en este caso de Galicia, cada día. Gracias a ti.